Bo día a todas e a todos. Eu son o presidente do Ateneo. Solamente veño a darvos a benvida, ¿no? E ao mesmo tempo pois, agradecer á familia e á Asociación da Memoria Histórica de Galicia que nos haya elexido para ser aquí onde se fixera este acto curto, pero intenso, ¿no? Políticamente trascendente, ¿no? Eu nada máis que darvos a benvida. Os protagonistas están aquí sentados e solamente desexo un bon traballo e que estedes perfectamente. Se tedes algunhas cuestións, nos avisades e na medida que poidamos, os resolvemos. Pa, gracias. Como ben dixo o presidente do Ateneo, bos días a todas as persoas que queredes acompañarnos neste acto de memoria, de xustiza e de reparación. O traballo da RMH, no traballo da RMH son moitos, moitos os días de busca en arquivos, na procura de documentación. Moitos os días de falar con familiares e veciños para tratar de atopar as persoas desaparecidas. Trátase dun traballo cuidadoso, no proceso de exhumación, con arqueólogos, técnicos e historiadores voluntarios, coa aportación dos socios e iso sí con moito afecto. Todo, todo, todo isto para a aplicación dos dereitos humanos. Todo coa vontade e a satisfacción de poder chegar a días como hoxe, a actos como este. Hoxe súmase outro nome máis á lista de víctimas do franquismo que a Asociación ven recuperando dende o ano 2000. Outra foxa que non esquece e lembra. Un corpo máis que volve a portar o seu nome co respecto que merece. A solicitude da familia, a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, procedeu entre os días 3 e 4 de xuño de 2020 a recuperación do corpo de Benigno Fraga Pita, soterrado, segundo a dilixencia atopada no Arquivo Militar de Ferrol, nunha foxa individual na zona civil do cemiterio de Celeiros, en Chandrexa de Queixa, Ourense. Benigno Fraga Pita foi asasinado no ano 1949 a 250 quilómetros deste Ateneo. Pero naceu en 1892 a tan só 42, no Concello das Somozas. De familia de ferreiros, emigrou a Cuba e a súa volta traballou no arsenal desta cidade, ata que o golpe de Estado do ano 36 o deixou sen traballo tras ser detido e preso. No ano 46, Benigno, alcumado o Alejandro, foi un dos creadores da segunda agrupación guerrilleira de Galicia. Un grupo da resistencia en Ourense proposto dende o Partido Comunista, co obxectivo de organizar ou de reorganizar a loita antifranquista. Durante ese tempo, realizaron multitude de accións, mentre agardaban o recoñecemento por parte dos países aliados para tratar de vencer o fascismo en España. Evidentemente, xa todos sabemos que o apoio aliado non chegou. E, desta forma, o réxime de Franco inicia no ano 49 o desmantelamento da guerrilla. Nese contexto, en o que cae abatido polas balas da Garda Civil, Benigno, na cantina de Candedo, en Ourense. E hoxe, hoxe é o día no que culmina todo o traballo. O obxectivo de cada prospección, de cada criba, clasificación, análise e investigación é a entrega dos restos á súa familia. Hoxe é cando realizamos a entrega dos restos dun home que definen, quenes o coñeceron, como grande, afectuoso e de ideas políticas avanzadas, un loitador pola liberdade, un de tantos que nos seguen a faltar. Benigno Fraga Pita volve
o fin coa súa familia. A implicación das institucións públicas debería ser cuestión primordial para a celebración con naturalidade, normalización e xustiza de actos de recoñecemento e reparación como desta mañá. Neste acto de benvida á casa de Benigno Fraga Pita ten a palabra Ángel Mato Escalona, alcalde de Ferrol. Alcalde de Ferrol. Quiero, en primer lugar, agradecerle a la familia de Benigno Fraga, aquí presente, que me dé la oportunidad de estar hoy aquí con todos vos. En segundo lugar, agradecer también a la Asociación de Recuperación de la Memoria, que escogiera Ferrol para, como ben se dixo al principio, hacer este acto de restitución da dignidade de quenes como Benigno Fraga foron asesinados por defender un país democrático, por defender as liberdades e que quenes como él pois aínda hoxe non foron quen de descansar cerca da súa xente, da súa familia. Quero tamén agradecer ao Ateneo que me teña convidado e a todos aqueles familiares e amigos que dende Celeiros, dende Xandrexa, hoxe nos acompañades aquí. Como ben se dixo, temos que facer entre todos e todas un esforzo grande por restituir, recuperar e devolver a grandeza de aqueles e aquelas que en inferioridade de condicións foron mortos, sobre todo dos seus familiares, quenes en moitos casos descoñecen aínda
donde se atopan os restos dos seus falecidos. Dende o Concello de Ferrol queremos darvos as gracias, queremos animarvos a seguir traballando e agardamos que nos vindeiros anos podamos seguir dando a coñecer a nosa historia e poder recuperar esta historia tan difícil que ten que ser o alicerce para as novas xeracións e para defendernos do totalitarismo, do fascismo e daquelas ideas que incluso hoxe sembran Europa de unha situación de indeterminación, preocupación que podemos ver cada día nos medios de comunicación. As ideas totalitarias e fascistas non teñen límites e, como ben sabemos, a historia nos demostra que nos momentos de crise xurden e por eso hai que estar prevenidos. Este acto forma parte desa memoria de restauración. Hoxe o fundamental é a familia. Todo o meu cariño e meu agarimo da cidade de Ferrol para vós e agardo que en Somozas, en Ferrol, pois Benigno Fraga esteña un poquinho máis cerca de todos e todos nós. Máis nada e moitas grazas. Seguro que de primeiras non lles vai soar isto, ou mellor sí. Sit, tibi, terra, levis. Que a terra che sexa leve. Facer que a terra sexa menos pesada para uns osos que foron soterrados sen a dignidade que merece cada vida humana. Dar voz aos que un día deixaron de tela. Retirar paso a paso capas de terra que son anos de esquecemento. Esa é a tarefa xenerosa e emocionante tamén a que se encomendou a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. En nome da RMH ten a palabra Carmen García Rodeja Ribí. Estamos xuntos nun acto de amor, de coidado e de reparación. Hoxe Benigno volve a Ferrol, a cidade da liberdade, para quedar con Ramona, a muller que tanto mirou por él. Porque cando recuperamos os corpos, estamos volvendo a familia ao roubado, axudando a curar a ferida do olvido e do silencio. Tamén reivindicamos a súa loita e os seus ideales. Dende a RMH, Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica, estuvemos ca familia nun proceso difícil onde hubo que lembrar os tristos sucesos, moitas conversas e moito afecto. Afecto que atopamos en Chandrexa de Queixa, con moitos bons veciños, que, dignos, non escoitaron as voces da intransixencia e que nos contaron o sucedido e nos axudaron no traballo. Por iso agradecemos o seu apoio. E tamén facendo acto de presencia. O señor alcalde, os grupos municipales do Concello de Ferrol, do Partido Socialista Obrero Español, do BNG e de Ferrol en Común, que son a representación popular. Como son tamén as asociacións aquí presentes, como Fuco Buxán e outras. Os membros da directiva do Partido Comunista de Galicia, os amigos e compañeros de traballo da familia, a veciñanza de Ferrol. É un agradecimiento especial aos familiares de Vicente Peña Tarrasa e Camilo de Dios, compañeiros caídos tamén na loita pola libertade. Benigno era un loitador, un héroe, como resistentes europeos e do mundo contra o fascismo. En febreiro de 1949, o franquismo intensificará a represión e Benigno Fraga Pita Alejandro caeu o fatídico 27 de abril de 1949. A Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica a petición da familia procedeu entre os días 3 e 4 de xunio de 2020
a exhumación do seu corpo en Celeiros, Chandrexa de Queixa, Ourense. A RMH nace no 2000 na exhumación dunha fosa común en Priaranza, onde acudiron numerosos veciños para pedir axuda. Aí nace unha asociación para dar voz e dar axuda a tantos familiares. Asumimos desde a sociedade civil a busca desas persoas hasta hoxe sin dereitos. Nunca se fixera ese proxecto. O resultado, máis de 1.500 corpos identificados en máis de 160 fosas comunes. A RMH investiga hoxe máis de 2.500 casos. En Galicia foron intervidas pola asociación máis de 30 fosas e máis de 60 corpos identificados. Paralelamente, facemos actos de homenaxe a republicanos e axuda e atención a familiares. Recibimos diariamente decenas de solicitudes e a partir de aí procedes a investigación, atención ás víctimas e denuncia dos casos. Partimos sempre da solicitude aos familiares. Sempre entendimos o noso labor en defensa dos dereitos humanos e apareceu España no 2003 por primeira vez no informe do Grupo de Traballo sobre a desaparición forzada das Naciones Unidas e tamén presentamos o inicio da querella argentina no ano 2010 para que se juzgaran os crímenes do franquismo. Moitos premios foron recibidos pola RMH, entre ella o premio Ava Puffin da Brigada Lincoln en Nova York no 2015. A asociación non está ligada a ningún organismo e financiase cas cuotas dos socios e o traballo dos equipos voluntarios. Mentre o Estado non se faga cargo, seguiremos sendo a sociedade civil que investigue, estudie os casos, exuma os corpos e coida as familias. É hoxe un día luminoso para a familia e tamén para nós. Benvido, Benigno Fraga Pita, das Somozas, o héroe da segunda agrupación guerrilleira. Non te esqueceremos nunca. Muchas gracias. Ademais de asociacións, familias, a veciñanza é unha parte moi importante dos procesos de busca e exhumación. Coñecen ben de preto unha historia que da que falar convertíase en moitísimas ocasións en asunto de morte. Neses casos, neses intres, lembrar convértese en un asunto de vida vital, vital para construir o futuro con ladrillos de verdade e xustiza. Fronte á presión de silencios impostos, a memoria actúa queda, teimuda, rebelde. Falar das lembranzas e das persoas condenadas ao esquecemento é hoxe posible grazas a todos eles que, sen poder falar, negáronse a esquecer. Escoitamos agora a voz do veciño de Chandrexa de Queixa, Rubén Fernández. Bo día a todos e todas. En primeiro lugar, quero agradecerlle a Carmen a invitación a este acto, así como de poder darme a oportunidade de pronunciar estas palabras. Por suposto, quero sumar este agradecemento a Nuria, Sergio, Marco, Malena, Óscar e a todo o equipo que formades a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, polo gran traballo de dignificación do noso pasado, por pedir xustiza aos que a mereceron e non a tiveron, e por afondar na nosa democracia, como ben dicides na vosa páxina web. Grazas de corazón por tentar dar resposta a eses centos de cartas, a eses miles de correos electrónicos de tantas e tantas familias que, aínda a día de hoxe, máis de 40 anos despois da chegada á democracia e vulnerando a Declaración Universal de Dereitos Humanos, non poden coñecer o paradeiro dos seus familiares, asasinados polo que debían ser os seus compatriotas durante o que é o período máis triste e indignante da historia recente de España. Pero hoxe, gracias a esa labor que facedes, Carmen, Ana e o resto de familia, podedes facer algo que calquera goberno democrático non lle debía negar a ningún dos seus habitantes: poder darlle a sepultura desexada a un familiar, neste caso, a Benigno. Benigno Fraga Pita, ou Alejandro, como era coñecido na miña terra. Alejandro o Bello, debido a que tiña unha idade moito maior que a do resto de compañeros cos que andaba. Alejandro o Grande, pero debido á súa gran envergadura. Non era magno,
como outros Alejandros famosos, pero por desgraza isto pasa porque parece que a historia só enaltece a conquistadores e tamén moitas veces os mal chamados vencedores. Tratado pola maioría de ladrón, bandoleiro ou a miña favorita, Rojo. Digo favorita porque irónicamente neste país aínda a día de hoxe úsase como despectivo un termo que por definición significa ser afín á República, que era un goberno democrático, en contraposición a ser afíns a unha dictadura. En todo caso, o Alejandro deu enchandrexa de queixa para moita superstición, case diría que mitoloxía. Puidemos escoitar dende que na igrexa de Celeiros tiñan a cabeira dun roxo nunha caixa de madeira, ata que se lle proibía aos rapaces camiñar por riba de certa parte do campo da igrexa porque ali estaba enterrado ese mítico ser. É certo que existiu certa reticencia a falar do tema por parte de algúns veciños que podían recordar a historia real. Supoño que por un medo arrastrado, casi diría que lóxico, dunha xeración que se criou, entre outras, na miseria de pasar unha guerra, unha posguerra e unha dictadura. Pode que por isto vivamos nunha sociedade chea de estigmas sobre a memoria histórica, e quizáis este se acentúe en algo máis no mundo rural, pero debemos rompelos e avanzar. Esta é outra importante labor que realiza a RMH. Porque desenterrar a verdadeira historia dun lugar, por moito conflito que cause, nunca pode ser negativo, xa que, aínda que moitos falan do aberrante de reabrir vellas feridas, unha ferida pechada se está infectada, é necesario reabrila para que cure correctamente. En este contexto, fronte á polarización, fomentemos a empatía. A miña disposición a axudar non foi ideolóxica, ou iso quero pensar. Soamente vin a dúas valentes querendo recuperar o resto dun familiar nun lugar e cunha xente que non coñecían. Así, independentemente de quen fose enterrado, soamente me limitei a tentar dar o trato que me gustaría recibir se a mí me pasase o mesmo. E con esta filosofía, seguro que a historia de Alejandro tivo luces e sombras, como a de todos, que fixo cousas malas e planeou facer outras peores, e que para algúns era ladrón e bandoleiro con razón. Pero tamén temos que ter en conta que máis aló do Alejandro guerrilleiro estaba Benigno Fraga Pita, que foi fillo e irmán, marido e pai, emigrante retornado que tivo que fuxir ao monte por ser perseguido por a súa ideoloxía. É aquí onde comeza a historia vinculada coa miña terra. Pero a partir de hoxe, o pequeno Xandre poderá ir á tumba de seu tatarabó, escoitar como veo a Ourense para fundar a segunda agrupación de guerrilleiros. Camiñou pola Serra de Queixa, fixo base no balneario, que era como denominaban a Edreira. Deixábase ver por Basconia, así lle chamaban a Ferrería, e foi abatido pola Guerra Civil en Candedo, xa 10 anos despois do fin da Guerra Civil, pero nun contexto onde a máxima, por desgraza, seguía sendo matar ou morrer. Tamén poderá escoitar como durante eses anos de persecución se disfrazaba para poder ir visitar a súa familia. E se ven por Chandrexa, eu mesmo lle contarei como seu tatarabó, xunto cos seus compañeiros, atracou a feira, outra das historias estrela dos maquis en Queixa. Pero tamén ten que saber que en Chandrexa de Queixa hai xente que lle estará eternamente agradecido a Alejandro, como o señor Enrique das Taboazas, que conta con emoción como sendo un cativo que servía na ferrería o vello lle deu os cartos que lle permitiron mercar o seu primeiro par de zapatos. O importante é que a historia de Benigno Fraga Pita forma parte de Chandrexa de Queixa, é que esta xa está completa e lista para ser contada e posta en contexto. Para rematar, un desexo. Que Xandre saia co carácter guerrilleiro do Alejandro, xa que, aínda que nun contexto infinitamente mellor ao de seu tatarabó, e loitando con outras armas, fan falta, e cada vez máis, guerrilleiros que, como Camilo de Dios, un dos camaradas do Alejandro, dicía, non loitamos por convicción política, senón por rebelión contra as injustizas. Moitas grazas. Dicíamos antes, facer que a terra se xa leve, baixar o barro, abrir a terra con precisión cirúrxica e alumiñala pa ese niño, presentándose, para conversar despois con ela. Ese é o traballo dos arqueólogos que colaboran coa RMH. Ten a palabra no seu nome, Sergio Castro, voluntario da asociación.
Buenos días. En primeiro lugar, quero agradecer ao Ateneo a posibilidad de facer aquí o acto, a Clara Bernal por conducilo desta maneira, a Xulio Barcárcer, poeta, por acompañarnos, e a Raúl Galego, gaiteiro. Moitas grazas. Bueno, cando me dixeron de falar aquí, o que fixen foi ordenar como recordos dende o primeiro momento. Recordo, por exemplo, esa primeira entrevista ou contacto con Meli e a súa irmá, Ana, a escasos metros de aquí, que nos contaba a historia dunha familia represaliada, pero unha familia tamén de luita e de resistencia. Recordo como as investigacións que comezamos a facer falaban dun menino non só falaban dun menino fraga guerrilleiro, senón tamén dunha familia resistente, unha familia que loitou polos dereitos. Recordo como se falaba tamén de Ramona López, a súa compañeira, e os seus fillos, Beatriz e Corrado, que foron apoios de información e de abastecemento para os guerrilleiros na provincia de Ferrol, xogándose a vida tanto como os propios guerrilleiros, que sufriron detencións incluso cando o menino xa estaba morto, para ter que negar que a súa casa era unha das bases de apoio de Ferrol. Recordo tamén como as investigacións nos levaban a caras coñecidas por parte da asociación como Camilo de Dios, exemplo como guerrilleiro e como persoa, que coincidiu na segunda agrupación da guerrilla antifranquista con Benigno. Recordo tamén, como dicía Carmen, como a través de Rubén, veciño de Celeiros, coñecimos a zona e as súas xentes, os recordos que guardaban deses mal chamados bandoleros, que non eran tan malos recordos, e si eran malos recordos os que tiñan dos caciques locais que violaban e extorsionaban a población. Recordo tamén os traballos arqueolóxicos levados a cabo polo equipo voluntario da asociación, por xente como Carlos, como Lita, que están ali sentados, Ilia, Mino e tantos outros que hoxe non poden estar aquí, e que dedican o seu tempo libre ás súas vacacións para facer o traballo que non fai o Estado español, como foi neste caso, que era confirmar a morte violenta de Benigno Fraga Pinta, tiroteado pola Garda Civil, e enterrado sen respeto nin dignidade no atrio da Iglesia de Celeiros. E así dime conta, despois de tanto recordar, para poder falar aquí hoxe con Bosco, que todos os datos que miraba desde o primeiro encontro con Meli nun bar, desde a colaboración desinteresada en todo momento de xente como José Luis e Alfonso Brañas, que nos enseñaron a zona, desde xente como Rubén e dos demais veciños que falaron connosco, desde toda a equipa que conforma a asociación, dime conta de que estaba desto que está a ocurrir tamén hoxe aquí, que é un claro exemplo de resistencia conxunta por parte da sociedade civil. Sen a intervención dun Estado español que deu as costas ás víctimas e familiares, e sen a participación de ninguna institución pública nin académica. Eu me pregunto onde estaban todos cando fai 2 anos contactamos por primeira vez con Meli, ou cando fai 1 ano sumábamos o corpo de Benigno Fraga Pinta. Por iso que pensando que que mellor homenaxe podíamos ter precisamente con esta colaboración conxunta por parte da sociedade civil, con xente como Benigno, como os guerrilleiros ou como esta familia que nos acompaña, que foron exemplo da resistencia da sociedade civil contra o fascismo. Que mellor homenaxe, non? Así, e para rematar, entregamos á familia unha copia da investigación e todos os datos que nos temos a falta dunha verdade oficial por parte do Estado.
Xa un momento emocionante en todos os sentidos, pero por relaxar un pouco, non, a emoción, ou quizáis por intensificala tamén. Eu me pregunto, non, moitas veces, que sería da vida se lle faltase a arte, por exemplo. E máis, por exemplo, neste caso, que sería da vida se lle faltase a poesía? Antes de, bueno, de pechar este acto, temos a honra de escoitar a un destes bardos nosos. Non é novo neste tipo de compromisos de lembranza e de honra, agradecémolo e desfrutámolo tamén. Xulio Barcalder. Señor alcalde, familiares de Benino Fraga Pita, compañeira e compañeiros intervintes, autoridades, veciños de Chandrexa, señoras e señores, como un vello mariño que logo de padecer mil pesares e quebrantos regresa ao fogar orixinario, recibimos hoxe aquí no Ferrol, neste Ateneo de inequívocas resonancias progresistas, a Benino Fraga Pita, Alejandro, comisario político da segunda agrupación guerrilleira de Galicia, morto, como xa se dixo, pola Garda Civil en Candedo, Ourense, o 27 de abril de 1949. Gracias ao traballo e ao desvelo da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, que preside Carme García Rodeja, os seus restos, os que lle rindo o meu sinceiro respeto, foron exhumados do cemiterio de Celeiros logo de superar múltiples dificultades en xuño de 2020. Hoxe, neste acto solene e emotivo, recibios, acaba de recibilos a súa familia. Foi ao incorporarse á guerrilla antifranquista cando o partido enviou a Edreira en Ourense cunha partida de dúcia e media de compañeiros, donde Alejandro crea no ano 1946 con Saúl e Pepe, nomes da clandestinidade, a segunda agrupación guerrillera de Galicia promovida polo Partido Comunista, fundamentalmente como un grupo de resistencia. Pero ante eses tres anos realizaron unha serie de ancións na espera, na convicción, máis que convicción, seguridade de que o triunfo aliado das potencias intervería para rematar coa ditadura franquista. Como todas e todos sabemos, non foi así, e a guerrilla declinou inexorablemente. Alejandro, un home grande, bondadoso e carimoso con nenos, como testemunhaba algún colega, que é o abatido. A situación é especialmente complicada nos primeiros meses de 1949. O grupo de Edreira fraciónase en varios comandos para golpear na capital, participando, entre outros episodios, no das Mercedes, no que morre Manuel Novoa Rodríguez. Tres combatentes son detidos, outros son feridos, e só dous consiguen regresar ao campamento base en Edreira. Ese mismo día, o 18 de marzo de 1949, os guerrilleiros que ficaran en Edreira son atacados pola Garda Civil, prendéndolle lume as instalacións. En número de 7, refúxanse no monte e esperan a axuda dos que se desplazaran a Ourense. Axuda que non chega, e véndose apremados, baixan, o citado 27 de abril de 1949, pola vertente de San Mamede, en terras da Queixa e do Curro de Mede. Atópanse na cantina do Eliseo, en Candedo, nas aforas da localidade, abastecéndose de alimentos, cando son cercados pola Garda Civil. Alguns conseguen escapar, pero non é o caso de Benino Fraga Pita, Alejandro, que falece con 58 anos a consecuencia das feridas recibidas. A actuación da Asociación da Memoria Histórica non foi doada, a pesar de que na ata se daban detalles concretos e bastante puntuais do lugar do enterramento,
a realidade era outra. Non estaba onde se dicía. Innoble e repugnante a actuación da Igrexa Católica, que por diante predica o perdón e por detrás impide os enterros en lugar sagrado a quen non pensa como eles. Non estou aquí, non estamos aquí para axustar contas co pasado, nin para promover vinganzas, resentimentos, nin altraxes. O noso propósito é moito máis limpo, nobre e sereno. O desexo de recuperar, de desagraviar, de dignificar a memoria dos perseguidos, dos torturados, dos asesinados, dos vellos argonautas como Alejandro, que logo de sufrir padecementos e injusticias atopan ao fin o lugar do repouso, o lugar do acougo e da paz no seo cálido dos seus, no corazón do seu povo, da súa familia, da súa xente. Benigno Fraga Pita, compañeiro Alejandro, xa para sempre connosco. Remato estas palabras agradecendo novamente o traballo da Asociación para a Recuperación de Memoria Histórica, presidida por Carmen García Rodeja, e destacando o empeño e o esforzo da familia de Meli, de Ana, e dos veciños de Chandrexa da Queixa nese proceso de recuperación do resto do seu avó, no caso da familia. Unha familia orgullosa da súa coraxe, da súa negación, do seu sacrificio na loita contra o escurantismo, a barbarie fascista naqueles tempos xordos, miserentos e tristes. Héroe da liberdade, Alejandro pagou no coa vida, mas, como dicía Castelao, non enterran homes, enterran sementes. Semente de liberdade, semente de comprensión, semente de solidaridade, semente de dignidade e de xustiza. Compañeiro Alejandro, nunca te foches, sempre permaneceu na nosa memoria e no noso corazón. Compañeiro Benigno Fraga Pita, compañeiro Alejandro, para sempre connosco. Moitas gracias. A memoria é un ben colectivo que se exercita de maneira individual, de ano a ano, de persoa a persoa, de xeración en xeración. Se un lembra, o conxunto non esquece, ende xamais. A familia de Benigno, de forma individual, de ano a ano, de persoa en persoa, de xeración en xeración, trouxenos ata aquí para ensinarnos o inmenso poder do recordo. Ten a palabra Carme Fraga, neta de Benigno Fraga Pita. Bo día. Bo día a todos. Os estamos aquí as netas e as bisnetas e tamén o tataraneto de Benigno, ¿no? Falta unha neta que está a 600 km de aquí, non pudo venir por causa da enfermidade do seu home, pero está aquí con nos tamén, non? Quería estar, non podo. Cando a miña irmá e máis eu éramos pequenas, a nosa avó Ramona dicía que o avó o matara Franco. Sempre pensamos que morrera na guerra. Do avó non se falaba moito. Ainda así, o meu pai transmitiu-nos a súa admiración, todo o que sabemos del. Sabemos que era un home bo, que era un demócrata, que loitou por un mundo mellor, e isto lle custou a vida. Houbo quen quiso contarnos que foi un bandoleiro, que non quería a súa familia, pero os malos homes non dan a súa vida por defender a xustiza.
Hubo quien dixo que era mellor deixar estar as cousas, pero nós queríamos saber se morrera daquela ou se marchara a Venezuela, porque tamén houbo quien dixo que abandonara a súa familia. A nosa avoa Rabona morreu sen saber de certo se o seu marido morrera ou non, pois nunca lle notificaron a súa morte. Tamén Conrado, o noso pai, Beatriz, a nosa tía, morreron sen saber de certo que pasara co seu pai, pois, ao fin e ao cabo, se non hai o corpo, non o pode saber de certo. Ose Conrado estaría moi feliz. Ose, por fin, despois de 72 anos, Benino vai descansar a carón de Ramona. Gracias a RMH por podernos rendirlle esta homenaxe, gracias a Sergio, a Carmen, a Marco, a Rubén e a todos e a todas as que participaron de alguna maneira na súa busca e nos acompañaron neste cariño. Hoxe a historia do silencio xa non é máis. E hoxe facemos volver a memoria aos esquecidos, a Benigno, pero tamén a Ramona, a Conrado e a Beatriz. Todos eles vítimas xa non son dunha dictadura, senón do esquecemento. Hoxe reparamos a súa memoria. Neste acto estamos a segunda, terceira e a cuarta xeración. E con gran emoción podo dicir que meu fillo, a cuarta xeración, será a primeira que coñecerá a verdade sobre Benigno desde o principio da súa vida, porque nós manteremos viva a súa memoria. Gracias por devolvernos a nosa historia familiar, da que xa sodes parte, e a historia do noso país. Non cabe dúbida de que hoxe xa é un día de reparación. Outro día, isto será unha reparación oficial, non só de facto, tamén de iure, por lei e de acordo a ela, como ben merece a vida de Benigno Fraga Pita. Ata que ese día, longamente agardado, chegue, hoxe soa, na gaita de Raúl Galego, o himno de Galicia.
Moitas gracias a todos por estar, pola colaboración e tamén por querer lembrar. Bueno, isto é un inciso moi, bueno, que teño que recordar. Bueno, para rematar, dime que vos recorde que o autobús para a conducción ao cemiterio de Catabois está a espera na Rúa Igrexa. A todos os que queirades, para rematar, podedes acercarvos para quitar unha foto en familia. E a min só me queda desexarvos bo día, darvos as gracias de novo e ata sempre. Gracias a todos y a todas, gracias al concello, gracias a la familia sobre todo por habernos dejado entrar en esa historia familiar, gracias a Carmen por organizar este acto, gracias a todos mis compañeros y compañeras porque gracias a ellos y a ellas se está recuperando la historia de enterrada de este país con sus manos, que son las únicas herramientas que tienen desde hace 21 años, se está escarbando la tierra y se está rescatando todos estos hombres y mujeres que fueron asesinados por el fascismo en este país. Y ahora más que nunca hay que tener el recuerdo de todos los hombres como Benigno Fragapita, hombres y mujeres que lucharon contra el fascismo, que murieron y fueron asesinados para frenar esa barbarie, que lucharon por un mundo mejor, un mundo más justo, más repartido. Y hoy más que nunca tenemos que recordar el papel que tuvieron, el papel que se les ha robado durante 85 años y que con actos cívicos como este se recuerda su lucha. Muchas gracias, familia, por habernos dejado participar en este acto de desagravio cívico y humano. Muchísimas gracias a todos. Hoy estamos felices de poder cerrar una herida que deja una cicatriz en la familia, pero también deja la memoria de los que lucharon porque hoy podamos vivir todos en libertad. Hoy mi bisabuelo, nuestro bisabuelo, por fin descansará con la bisabuela, en un lugar en el que será recordado y honrado como siempre debió ser. Nunca llegamos a conocerlo, ninguna de las que estamos aquí. Nos quedamos con las ganas de que nos contara sus vivencias, sus conocimientos, poder debatir con él, pero queda su huella en toda la sociedad. Nuestra familia quiere agradeceros a la asociación por vuestro trabajo, no solo con nuestro bisabuelo, con todos los olvidados, cuya memoria traéis a nuestros días. Gracias a vosotros, hoy tenemos la certeza de que Benigno fue un hombre especial para su familia y también para su país.